Boa tarde, vamos a dar inicio ao pleno ordinario do mes de agosto. Primeiro punto, 5496, aprobación de data da sesión anterior. Sí? Queda aprobada. Punto 2, 5497, expediente 2314/2026, primeira modificación, anexo subvencións nominativas, orzamento 2026. Sí, a proposta foi dictaminada pola Comisión de Facenda. Ben, isto é, no anexo de subvencións había unha subvención que iba destinada á organización da subida á Escusa e como este ano non se celebrou, o que decidiu o equipo de goberno é pois esa aportación se vai a destinar ao obradoiro de emprego, que é a aportación que nos temos que facer para, en este caso, para levar adiante este obradoiro. Logo traemos esta modificación para trasladar o que é a subvención ao non celebrarse a subida este ano, se vai a destinar para o obradoiro de emprego Pollo Verde Sostible. Boa tarde, aproveito para saudar a toda a veciñanza que este escoitando. A respecto deste punto, nos queremos facer unha intervención e aproveitamos tamén para lembrar que no pleno do orzamento, onde se aprobaba o orzamento municipal en decembro, nos presentamos, este grupo presentou unha emenda, concretamente na emenda pedíamos que os 15.000 euros que iban dirixidos á realización e celebración da subida Escusa, dado que este ano estaba anunciado que se ia suspender, se dirixiran a deportes, é dicir, que quedaran na partida de deportes e se dirixiran a axudas tanto para deportistas como para clubs. Hoxe, a nosa sorpresa, cando os cartos que estaban na partida de deportes e que ademais solicitamos que continuaran sendo para gastos exclusivos de deportes, se dirixen ao obradoiro de emprego. Entón, a nosa dúbida é se vostede está improvisando agora que ten o obradoiro iniciado, un obradoiro de emprego, e agora está buscando unha financiación que se supón que vostede tiña que ter, porque se aprobou un orzamento, quero lembrar, de 16 millóns de euros, non? Que vostede decía aquí que era un orzamento máis alto da historia de Pollo, como o orzamento máis alto da historia de Pollo, despois de pedir tamén, lembrolle, 4 préstamos, vostede non tiña consignado ningúns cartos para facer fronte á promoción económica ou a calquer tipo de iniciativa que teña que ver co emprego. E hoxe, como non tiña previsión de poder ter esa consignación orzamentaria, resulta que dirixe os cartos que ian destinados a unha celebración que non se fai, no caso de que se celebrara a subida Escusa, non sei de onde iban a quitar a consignación, ten que coller esa consignación de deportes. Entonces, a nosa pregunta é por que ten que coller esa consignación e non ten previamente consignado unha partida para a promoción de emprego, evitando así poñer en risco a continuidade deste obradoiro. Sí, ten a palabra por todos os socialistas. Sí, bueno, nós o que pedimos é que esta subvención nominativa, en da que se modifique para outro fin, que se manteña de cara ao ano seguinte coa esperanza de que se faga a subida Escusa. Con respecto á consignación desta modificación do anexo de subvencións para outra finalidade, como é o tema do obradoiro, bueno, pois é necesario dotar desa cantidade. Este diñeiro na práctica vai a quedar sin asignar. Eso, o que pedimos realmente é que se manteña de cara ao próximo ano e vamos a votar a favor. Ben, nada, fácil para aclarar, é dicir, por a última intervención, está claro que nos vamos a seguir mantendo, oxalá que a proba se retome e se volva a realizarnos. De que chegamos ao goberno, pois se incrementou casi no doble a subvención que recibe a escudería Buxa Motor, e a nosa intención é que se manteña. Respecto á afirmación que facía a portavoz do BNG, bueno, se leo o expediente se dá conta que o que dixo realmente non garda relación. Empezando primeiro desde o principio. Primeiro se aprobou un presuposto, despois de aprobar o presuposto sale a liña de subvencións dos propios obradoiros e xa cando sale esa liña de subvencións dos propios obradoiros existe un informe de intervención donde nós, como xa temos coñecemento de que non se vai a realizar a propia prueba, no propio informe de intervención, cando ti pides unha subvención,
tes que justificar a aportación económica de como a vas a aportar. Logo, nese informe de intervención, xa o que se di cando pedimos a solicitud deste obradoiro é que iría, si non lo chegaban a dar, como así foi que o aprobaron, estamos falando dunha aportación da Xunta que supera os 500.000 euros, pois que esa aportación se faría a cargo da subvención que estaba destinada nun principio no presuposto para subir a excusa. Logo, improvisación ninguna, o que facemos é optimizar recursos e priorizar como equipo de goberno. Oxalá que se fixera a subida a excusa e oxalá que eses cartos foran destinados ao que estaban pensados no seu presuposto. Como non se realizou, pois nos entendemos que agora mesmo é prioritario naquel momento para solicitar a subvención. Logo, xa no informe de intervención non é que agora se nos ocurra teñamos que poñer 14.000 euros e nos acordamos, non. Cando se solicitou xa o obradoiro, xa hai un informe de intervención onde decía que a aportación dos 14.000 euros sería realizada a cargo desa partida porque non se realizou a proba. Ben, sí que me lín os informes e lín da modificación e por iso me volvo a reafirmar no que digo. O Concelleiro de Deportes o sabe porque viña aos Consellos Municipais de Deportes. Lembro outros eventos deportivos que no seu momento se tiveron suspendido, non é a primeira vez que ocorre, e sempre mantiñamos un acordo unánime que era que os cartos que estaban consignados a deportes se seguiran mantivendo sempre en deportes. Non é un acordo que se rixa por ningunha lei, é un acordo que se rixe por a palabra e por intentar sempre manter o orzamento de deportes intocable. Eses cartos que nos dixemos, porque sabíamos que seguramente a finalidade, non sabíamos naquel momento que iba a ser por un obradoiro de emprego, e logo continúo, sabíamos que a finalidade iba a ser distinta a deportes, por iso no mesmo pleno quixemos garantir, e presentamos esa emenda, para garantir que os cartos de deportes se quedaran en deportes. Vostede di que isto é unha modificación. Efectivamente, é unha modificación, como moitas modificacións que viñeron aquí este pleno, porque é un trámite administrativo. O que eu lle pregunto é, se na modificación que fixo vostede de crédito, en lugar de coller eses 13.000 euros que corresponden á partida de deportes, pudo vostede coller cartos de outra consignación, para así manter a continuidade do obradoiro. Vostede di, bueno, eses cartos estaban aí e os vamos a destinar ao obradoiro de emprego. Moi ben, se o que non queremos é que se empoña en risco o obradoiro, pero que non queremos tampouco é vir aquí e decir o obradoiro de emprego ou consignación para deportes. Non, queremos que eses cartos continúen na partida de deportes e queremos que se garantice a continuidade do obradoiro. E como se fai iso? Consignando cartos na partida de promoción económica. E cantos cartos consignou vostede na partida de promoción económica cando aprobou o orzamento? Pois seguramente non moitos, cando ten que coller os cartos que quedaron porque non se realizou a subida a excusa. Entonces, quedaría moi ben que hoxe nos aquí viñéramos e dixéramos vamos a votar a favor porque senón o BNG é malísimo, está en contra de que poñamos en marcha un obradoiro de emprego tan necesario. Por suposto que estamos a favor de que se faga o obradoiro, creemos que é unha boa iniciativa. O que non estamos de acordo é coa xestión económica que vostede está levando a cabo, facendo unha improvisación do que me queda de deportes, me quedan estes 15.000 euros e os dirixo para o obradoiro. E a miña pregunta é, se van a volver a revertir eses 13.000 euros na partida de deportes para que poida dirixirse a axudas e subvencións, como dixemos aquí no pleno, para deportistas e para clubes? Se vostede me di agora mesmo que sí, votamos a favor. Se vostede non me garantiza que eses 13.000 euros volvan a partida de deportes, entón vamos a hacerlos, porque se votamos en contra, vostede seguramente que dirá que estamos en contra de algo tan necesario e parabenizamos a iniciativa como é o obradoiro de emprego. Acláreme vostede, se vostede me di que os 13.000 euros volven a deportes, votamos a favor. Se vostede non me garantiza que eses 13.000 euros volven a partida de deportes, evidentemente non vai a contar con o noso voto a favor, que seguramente que lle dará igual, pero aí queda dito. Vamos a ver, se vostede fai un seguimento deste goberno, pode comprobar que a partida de deportes, que por certo incrementou respecto a cando vostedes gobernaban, ademais da partida de deportes, normalmente veñen moitísimas modificacións que pasan, xa nos pasou durante
os outros anos que destinamos a subvencionar deportistas, a subvencionar pois deportistas que chegan a finales ou que van a campeonatos de mundiais perdón, non lle interrumpín, deixeme falar. Logo, as destinamos a deportes. Logo, seguindo a súa regla de 3, podríamos decir o mismo. Como lle quitades partida a medio ambiente ou a educación e a pasades para deportes, é dicir, non ten sentido. Isto non é un goberno estanco. Aquí non hai partidas de festexos, de cultura, de xuventude, de benestar, de obras, de medio ambiente, de promoción económica, deportes, turismo ou de alcaldía. Hai un único goberno e non temos ningún tipo de problema, como fixemos durante estes casi preto de 4 anos, a utilizar os recursos que necesiten. Vostedes igual estaban acostumados a ser 3 gobernos donde non me toques o meu, donde non se podía pedir unha subvención porque o mellor non tiñan partida, non tiñan onde sacala. Nos non temos problema. Si mañá hai que pedir unha línea de subvención, non se improvisa. E si para pedila necesitamos de outra partida, se cede sin ningún problema. Por qué? Porque somos un único goberno que traballa con un único presuposto. Eu lle podo poñer un exemplo a vostede. Mira, nos podíamos improvisar e decir, non vamos a poñer esta partida aquí por se acaso. E chegado o momento, se por se acaso, logo resulta que non se utiliza e despois temos que facer outra modificación para facer outra cousa. Logo, nós o primeiro que temos que facer é asegurar para pedir a subvención. Se pediu a subvención, non la conceden. Ahora que non la conceden, nos preocupamos de buscar o recurso económico coa previsión que tiñamos. Nese informe de intervención, cando pedimos a subvención, xa a propia interventora emite un informe donde nos di, vostedes como equipo de goberno, si lle conceden a subvención, de onde van a quitar esa partida dos 14.000 euros? Pois desta partida dunha proba que non se vai a realizar. Eu lle podo poñer exemplo, por exemplo, a vostedes, dunha volta a pedir un préstamo e resulta que destinaron 200 van a ser para unha reforma da urbanización, 300 e ao final acabaron gastando todo ese préstamo en pagar facturas. Igual o recordan. No. Pero por eso mismo, logo nós, hai unha proba que non se realiza, hai un obradoiro que nos conceden 500.000 euros, está claro que non vamos a perder 500.000 euros por utilizar uns cartos dunha proba que non se vai a realizar. E xa está. E mañán, como fixemos outro ano pasado, se van a incrementar os cartos nas partidas de deportes, como se fixo ata agora. Home, nós, buscando subvencións noutras administracións e demais, a partida de deportes da que vai de inicio no presuposto, nos últimos anos, como mínimo, se incrementou en preto de 250.000 euros, como mínimo. E sendo moi conservador, que se facemos os números, lle podía decir, da que aprobamos no presuposto, a que gastamos finalmente, se incrementou moito máis. E este ano vai ser igual. Xa lle podo asegurar que da partida que aprobamos no presuposto, si Dios, si en este caso, si a administración non lo permiten, aquí pouco ten que ver Dios, si a administración non lo permiten, e creo que así vai a ser, se vai a incrementar, xa lle digo, como mínimo en 200.000 euros máis para deportes. Si, me permite. Sí. Dixo moitas cousas, coas que algunhas estou de acordo, outras non, pero dixo algunhas imprecisións. Por exemplo, os préstamos non se poden destinar a fins distintos dos que foi aprobado. Cando se pide un préstamo, se pide por determinado fin. Non se pode alterar esa finalidade do préstamo. Por tanto, eso que vostede dixo non é certo. Non se pode, me permite, non se pode pedir... Solo me alegro de decir que vostede diga eso, porque cando pedimos o préstamo para Lourido, dixeron que votaban en contra porque non era preciso para saber onde se pedía. Logo, me alegro das palabras que acaba de decir, porque se queda demostrado que cando pedimos o préstamo para Parque de Lourido, esa condición é imprescindible, o que acaba de decir agora. Que ten que ver? Que cando se pide un préstamo hai que saber para que se pide. Logo, cando se vota en contra, o que dixo se é mentira. sabe, no, é verdade. Pero que ten que ver eso co que estou dicindo eu? É dicir, vostede pediu un crédito para facer o Parque de Lourido, para arranxar un parque existente en Lourido, me parece moi ben, e vostede di que no goberno anterior se había destinado os fins dun crédito para pagar facturas. É mentira, porque vostede mesmo recoñece, pasa que lle dá volta a todo e o seu estilo, pero bueno, pero vostede ven a recoñecer que o que dixo é mentira. Nada máis, non teño máis. Mira, e aparte é fácil, mira, destinaron do convenio que tiñan da partida para a reforma de San Salvador, todos eses cartos que habían aprobado naquel presuposto, o destinaron despois a pagar facturas. A reforma de que?
A reforma, vostedes puxeron no préstamo partida para a posible reforma da humanización da barca e todos aqueles cartos foron todos destinados a pagar facturas. Sí, pero eu teño memoria. Pos nomes non, pero pas outras cousas. Ten moita memoria. Sí. Sí. Entón, se pode modificar ou non se pode modificar? Estamos facendo agora. Estamos facendo modificación. Non acaba de decir que no caso de Lourido non se pode modificar. No, é o caso de Lourido o que estaba dicindo que vostede... Ai, Dios mío, vale, unha cousa é a contraria. Perdone, eu no caso de Lourido... O seu é increíble. Me deixa falar? Sí, hombre. Vale, eu no seu caso me encantou o que dixo, porque vostede, cando veu a pleno o préstamo para pagar o Parque de Lourido, dixo que votaba en contra, pero non votaba en contra da reforma do Parque de Lourido, votaba en contra do préstamo. Cando vostede di que cando se pide un préstamo, de antemán hai que saber a que se destina, e iso estaba destinado a pagar a reforma do Parque de Lourido. Non é verdad, non é verdad. Ese préstamo estaba destinado a pagar 200 cousas máis, e facturas pendientes súas. Perfecto. Se vostede levar un préstamo para pagar o Parque de Lourido, votaríamos a favor. O problema é que vostede aí levaba unha retaíla de facturas sin procedimento. Eu sei que para vostede é complicado hoxe en día justificar o voto en contra a reforma do Parque de Lourido. No, é que non é certo. Non minta. Votou a favor. Vostede leva un préstamo con 200 cousas. Non leva un préstamo para o Parque de Lourido. Insisto, é para pagar facturas sin procedimento. Votou a favor. Moi ben, pois nada. Votos abstención, votos en contra. Abstención. Votos a favor. Moi ben. Punto 3, 5498 expediente 3431/2023, adopción de acordos derivados ao reaxuste de anualidades do Convenio de Aguas de Galicia Concello de Pollo, no bombeo depósito de retención da seca e mellora da estación de bombeo de augas residuais e dar do Porto de Campelo. Pois bueno, este é o mismo, había un plan de anualidades, a obra se empezou no seguinte ano e por eso hai un reaxuste do que son as mesmas cantidades, as mesmas aportacións, pero se cambia o que é o propio calendario de pago do convenio que temos coa Xunta de Galicia. Sí, imos votar a favor e aproveito a miña quenda que non puden falar na anterior, porque a utilizar as dúas quendas, e simplemente quería facer, como vostede dou moitos datos, vostede o alcalde pode facer a intervención final e dou moitos datos e dixo moitas cousas, entón vostede facía comparativas de que son un único goberno. Entón, claro, un único goberno que vostede di 16 millóns de euros de presuposto, 4 préstamos, verdade? Vale. E ten que quitar 15.000 euros dunha partida orzamentaria dirixida a subvencións para poder financiar un obradoiro de emprego que tería que ter no orzamento. Un goberno a 3, non? Como di vostede poñía pancartas por aí que éramos un tripartito, ou iso se decía durante a campaña. 13 millóns de euros tiñamos de orzamento. Non sei, me veo agora buscando un dato, creo que é o orzamento de 2022. Menos préstamo que vostedes. Non tocábamos as subvencións de deportes. E tiñamos previsión para levar a cabo iniciativas de emprego. Entonces, non me poña exemplos dando números altos, porque o único que lle estaba dicindo é que dote 15.000 euros a partida de axudas a deportistas. Entonces, se facemos comparativas, podemos facer comparativas e tendo menos orzamento do que ten vostede e tendo menos préstamos, facíamos máis cousas, facíamos inversións, non tocábamos o deporte, tiñamos partidas para emprego e tiñamos apoio, dende logo, máis cuidado que vostede. Máis nada. Ben, eu vou decir a miña versión. Me toca a min, non? Perdón. Estamos de acordo coa modificación das anualidades e vamos a votar a favor. Moi ben, gracias. E disculpa, Ben, mire, nos no noso goberno temos menos débeda que vostedes, pagamos o que nos deixaron vostedes sin pagar, amortizamos débeda, seguiremos amortizando débeda, e vostede, se quere facer memoria, pode pensar cando foi o último obradoiro de emprego que estuvo este concello. E tamén pode mirar vostede a partida que vostedes destinaron nos últimos anos a emprego e a partida que temos nos para emprego, a que conseguimos. En este caso, obradoiro son máis de 500.000 euros. O que está claro é decir... Esa comparación pode facerse.
Sí, pues sin ningún problema. Todo que se fixo en promoción. Todo se pode facer, decir, eu respeto todo, decir, Se solicitou todos os anos, cando vostede di, por exemplo, o pollo está peor que nunca, eu respeto, decir, unha valoración súa, decir, para min igual non a comparto, e despois cando chega as eleccións é o examen final que nos fan os veciños e serán os que digan eles, estará ben, mellor, o que sea. O que está claro é que nós non vamos a perder ou deixar de pedir un obradoiro por utilizar uns cartos que non foron utilizados por unha proba que non se realiza. Oxalá para o ano se realice. É dicir, está claro que o apoio é total noso. Repito, desde que nos chegamos ao goberno se duplicou a subvención para a subida a excusa. Para o ano habrá a mesma partida e oxalá que teñamos a proba e que se realice e sin ningún tipo de problema. E se non se utilizaran desta partida, se utilizarían de outra, pero como esta proba non se realiza, entendemos que é mellor optimizar ese recurso, non hai outra segredo. E a partir de aí, se seguirán incrementando as partidas de deportes como se fixeron nos últimos anos. Moi ben, votos a favor, creo que é unánime, sí. Punto 4, 5499, expediente 3146/2020, aprobación novo convenio de colaboración do programa Santar na Casa. Sí, a proposta tamén foi dictaminada pola comisión, esta tamén foi. Moi ben. Alguna intervención? Vale. Sí. Votos a favor? Todos. Vale. Punto 5, 5500, expediente 2381/2026, moción do Partido Popular para a creación dunha saída da AP9 en Porto Santo e a instalación de pantallas acústicas. Se a moción non está... Sí, pasou por comisión, primeiro aprobamos a ratificación. Sí, estamos todos de acordo? Sí, vale. Ben, ten a palabra a portavoz do Partido Popular. Boa tarde a todos, a todas, grazas, alcalde. Traballamos neste goberno, pleno a pleno, inverno, para seguir cumprindo os nosos compromisos. Aquí traemos novamente dous deles que levamos máis de 10 anos propoñendo como grupo municipal pedíndolle ao Goberno Central. Neste caso sería a creación dunha saída da AP9 en Porto Santo, a instalación de pantallas acústicas para mitigar os efectos do ruido para a veciñanza que vive nesta zona. E, ademais, tamén solicitamos que se produza unha reunión co delegado do Goberno en Galicia que xa foi solicitada polo noso alcalde para estudar mellor a maneira de realizar estas actuacións. Pois ben, como digo, son demandas coñecidas e que xa trasladamos anteriormente a este pleno fronte a outras institucións, pero que me gustaría explicar brevemente. En canto a salida da AP9, no punto kilométrico 130, dirección Vigo, no lugar de Porto Santo, quero resaltar que o que suporía esta mellora en moitos aspectos. Proporcionaría unha alternativa rápida e segura ao nó de bombeiros, abarca para gran parte da veciñanza de Poio, así como para tantas persoas que traballan no noso concello ou nos visitan, contribuindo a mellorar o tránsito e a mobilidade mediante a desconxestión deste nó de bombeiros e retirando o tráfico, especialmente os vehículos pesados dos accesos ás estradas PO308 PO531 das inmediacións da Barca, non? Aliviaría, por tanto, estas conxestións nun dos puntos con máis tráfico de Pontevedra e de Galicia. E falamos de que cos últimos datos o nó da Barca absorbe diariamente preto de 23.000 vehículos a media ao día, dos que 1.200 son vehículos pesados. Hai unha serie de factores que facilitarían esta execución desta actuación se a quixese realizar o Estado. Na ubicación proposta xa existe un carril de entrada a P9, dirección Vigo, coa avenida da Balada, polo que agora habería que construir únicamente o carril de deceleración e un vial paralelo
ao existente conectando con a Avenida da Balada, que sería de doble dirección. Sería un tramo, por tanto, da AP9 que xa é de circunvalación e que non ten peaxe. A área na que se debería actuar xa é titularidade do Estado, polo que non habería que realizar un proceso expropiatorio nin adquirir novos terreos. En canto ao segundo punto das pantallas acústicas, é unha demanda tamén ao Goberno Central de que se instalen estas pantallas nas zonas do noso concello afectadas por este ruido da AP9 que segundo os informes afecta a unhas 3.000 persoas que viven en San Salvador, Rúa Peirao, A Barca, Puntada. Neste sentido, quero destacar que xa o Goberno Central deixou fora desta zona do Plan de Acción contra o Ruido do Ministerio de Transporte xa no mes de xaneiro, deixou fora Poio e Pontevedra deste mapa de ruidos, é dicir, de actuar cun plan de contaminación acústica. Entón, nós o que pedimos é que reconsideren esta exclusión e inclúan a zona neste plan de acción e que se poñan a traballar para protexer do ruido a nosa veciñanza. E, finalmente, non é unha actuación en sí, pero sí é unha petición razoable que o Goberno Central, pois, neste caso, o delegado do Goberno, nomeado por Pedro Sánchez, pois atenda dunha vez as peticións de reunión do noso Concello, se reúna co alcalde, para estudar estas demandas, que non son deste partido, senón que son de Poio, son da veciñanza. Pouco máis, como dicimos, son actuacións que propuxemos aquí no Pleno, que levamos ao Congreso, ao Senado, en forma de emendas aos presupostos xerais do Estado. Hai moito tempo, cando o Goberno Central facía presupostos xerais, que cando se aprobaban os presupostos, en definitiva, son puntos do programa do Goberno que votaron os nosos veciños e que nós queremos cumprir. Pero, pola nosa parte, que non sexa. Nós seguimos insistindo, seguimos pedindo. Estas son actuacións boas para apoio, necesarias, útiles. A nosa obriga é seguir defendendo os intereses da veciñanza e reclamando cantas veces sexa necesaria as infraestructuras e os investimentos que Poio merece. Grazas. Sí, grazas. Ao fío do que decía a portavoz do Partido Popular, empezaba a súa intervención dicindo que vostedes levan 10 anos facendo esta solicitude. Ben, e a miña pregunta é, levan vostedes 10 anos facendo esta solicitude ou levan vostedes 8 anos facendo esta solicitude dende que non gobernan no Estado? E a miña pregunta é tamén, hai máis ruído na AP9 e molesta máis os veciños de Porto Santo que necesitan as pantallas sonoras cando goberna o Partido Socialista e molesta menos cando goberna o Partido Popular? Digo porque vostede di que levan 10 anos facendo as peticións. Eu lle digo que 10 anos non levan 8, que é o que leva o goberno do Partido Socialista. Pero, bueno, como tome nota, sí. A miña pregunta é porque sorpréndeme que vostede fagan as peticións cando o que está gobernando é o Partido Socialista e cando se dá o mesmo problema non lle fagan as peticións o Partido Popular. Entonces pensei eu que igual cambiaban os decibelios da AP9 según quen gobernara en Madrid. Eu creo que son os mesmos. A contaminación acústica é a mesma e as peticións deben de ser as mesmas. Se vostedes defenden os intereses dos veciños de Poio, teñen que presentalo. Fai 8 anos e fai moitos máis anos dende que se fixo ese tramo de autoestrada que foi no ano 2003 e por aí tamén pasaron os seus gobernantes. Presentaron vostedes iniciativas? Presentaron emendas ao orzamento? Pois seguramente que non. Se ten algún dato que me dé luz, dígamo, eu entonces se lle teño que dar a razón tamén lle dou. O que sí que lle podo decir é o que fixo o BNG. E nos levamos moitos anos
presentando iniciativas para que se coloquen esas pantallas sonoras aos veciños de Porto Santo que están sufrindo a contaminación acústica. Entonces, aquí non se trata de pelexarnos de que non pide antes ou que non promociona máis, non? Porque o importante son os intereses dos veciños, pero tamén é importante saber que os intereses dos veciños de Pollo eran os mesmos cando estaba gobernando o seu partido en Madrid que cando non está gobernando o seu partido en Madrid. E aí vou cando se fala de defender os intereses dos veciños. Nos defendemos os intereses dos veciños independentemente de quen este gobernando en Madrid. A ver se conseguimos que poñan esas pantallas. A ver se conseguimos que poñan as pantallas sonoras. Sabe por qué? Porque a verdade é que discriminatorio que veciños teñan que estar nas súas vivendas soportando o paso dos vehículos da P9, cando noutros puntos da autoestrada si contan con proteccións sonoras. Entón, evidentemente, é unha iniciativa, é unha petición que levamos facendo moitos anos, non dende que está gobernando o Partido Socialista, senón moito antes. Outra cuestión que tamén lle resta a vostedes coherencia con esta moción é que fai pouco tempo se levou ao Congreso dos Diputados a transferencia da P9 para conseguir, entre outras cousas, a gratuidade, para que poidamos, por fin, poder usar a P9 sen ter que pagar para tramos pequenos. Ben, iso tamén permitiría pois que esa transferencia da P9 pasara á Xunta de Galiza e así, bueno, pois poder facer dende o ente autonómico todas esas cousas que están pedindo vostedes, pero fíxese que a iniciativa chegou ao Congreso dos Diputados e quen votou en contra? O Partido Popular. E claro, cando falamos do Partido Popular, din, bueno, os do Partido Popular alé en Madrid quedan lonxe, nos estamos aquí en Pollo, o que pase en Madrid non nos importa. Pero cantos deputados do Partido Popular hai en Madrid? Pois mire, lle collín o dato, o teño por aquí. 10 deputados do Partido Popular en Madrid, pero son 10 deputados do Partido Popular que viven aquí. Viven en Pontevedra, viven na Coruña, serán de Lugo, serán de Ourense, entonces utilizan a P9. Pero non, votaron en contra e son do Partido Popular. Entonces, claro, é que ao final parece que somos do Partido Popular, en Madrid votamos unha cousa, cando estamos na Xunta votamos outra, e chegamos ao Concello de Pollo e votamos outra, e de pronto falamos dos intereses dos veciños. Entón, eu o que lle quero mostrar é a incoherencia da moción. A incoherencia da moción. Sí, a incoherencia da moción, o oportunismo da moción. E mire, dígolle máis, vostede fala de que, non sei se acabei o tempo. Vostede... Bueno, pois continúo na segunda intervención. Palabra o portavoz do Partido Socialista. Sí, grazas. Vamos a ver, nós basicamente estamos a favor da moción, pois xa o temos debatido moitas veces, xa temos levado propostas neste sentido dos gobernos anteriores, é unha necesidade que é positiva para o noso municipio, é dicir, a salida por Porto Santo, si ben é unha saída nun único sentido, sería moi interesante na medida que permitiría circunvalar a barca. Por lo tanto, é unha iniciativa importante. Con respecto a os paneles acústicos, evidentemente son necesarios, os veciños que están aí están claramente perxudicados pola sonoridade que xenera a autopista, é unha incomodidade que calquera pode ver e evidentemente se acaba de aprobar un plan por parte de Audasa, non polo goberno, do plan Mapa Estratégico de Ruído 2024-2025. Me gustaría saber o Concello de Pollo que alegacións fixo a ese plan e que proposta fixo a ese plan. Me temo que ningún. Pero é unha iniciativa importante. E tamén creemos que é importante que se reclame a conexión da variante norte, a conexión da vía de alta capacidade da EVG 4.8 co autopista, que permitiría tamén incidir nesto, é dicir, a autopista se conectaría directamente co Corazón de Pollo, unha infraestructura de primer nivel que temos no noso municipio que está infrautilizada. Por lo tanto, presentamos unha emenda de engádega que non supón desprezar nin menosvalorar as propostas que fai o Partido Popular para, de paso, que solicitamos que se faga a conexión
con Porto Santo dende a autopista e de paso que solicitamos os paneles acústicos na zona da Barca, pois solicitar tamén esta infraestructura importante e necesaria para o noso municipio. Tamén queremos decir que creo que é importante que recentemente se aprobou a transferencia da P9. É importante tamén que sepamos de onde ven isto da P9. Hoxe sería pública, hoxe sería libre de peaxe se o Partido Popular non lle houbera regalado, e digo ben regalado, a autopista a Villarmir. Alá por ano 2003 se lle vendeu a Villarmir este que saleu logo na Gürtel por, creo recordar que 1.800.000 euros, hipotecando o futuro de Galicia durante 25 anos. Aos poucos 5 anos seguintes se lle vendeu por parte de Villarmir a un fondo por 8.000 e pico millóns. Fíxese se foi un regalo. En 5 anos pasou de 1.500 ou 1.800 a 8.000. Eso é o que fai o Partido Popular hipotecando o futuro dos habitantes de Galicia cunha infraestructura de primer nivel que estrutura todo Galicia. Non estaríamos nesta situación porque sería un vial público, libre de peaxe e que permitiría facer calquer tipo de actuación. Ahora nos vemos obligados a presionar, a instar, a intentar convencer a Audasa da importancia que ten tanto a conexión con Porto Santo como os paneles acústicos, como a conexión coa variante norte, na medida en que Pollo ten un problema, un déficit de conexión coa cidade, con Pontevedra. Pollo ten un grave problema, porque soporta un índice de tráfico moi elevado que pasa por un punto moi concreto. E tamén é importante decir a importancia que ten o vial do Vao, que articularía tamén un vial alternativo a esa congestión que se xenera na zona da Barca. Máxime cando ahora se están facendo obras de ampliación de aceras e de mellora dese entorno tan necesarias por parte da Xunta de Galicia, tan demandadas durante tantos anos, e que vemos que tamén se estreita de maneira significativa o vial, condicionando o desarrollo do tráfico. Os veciños están preocupados e isto permitiría derivar o tráfico rodado por outros entornos máis habilitados para o tráfico pesado, por exemplo. Polo tanto, estamos a favor da moción que presenta o Partido Popular con esta enmenda que presentamos para conectar a variante norte, insisto, coa autopista, o que permitiría conectar Pollo coa autopista, conectalo coa capital, funcionaría tanto a conexión de Porto Santo como a conexión da variante como unha circunvalación que daría fluidez e conectividade ao noso municipio. Por lo tanto, esperamos que o Partido Popular apoie esta iniciativa na medida que é de engádega e non condiciona os puntos que plantexa o Partido Popular e que vimos todos os grupos reclamando desde hai moito tempo porque consideramos que é importante e fundamental para o noso municipio. Sí, ten a palabra a portavoz do Partido Popular. Sí. Grazas, alcalde. Ben, en relación coa señora Málaga Caldas, vamos a ver, eso de que unha postura no goberno e outra na oposición é radicalmente falso. Pero falso radicalmente, xa lle digo. Por qué? Porque este equipo de goberno, este grupo municipal do Partido Popular leva facendo esta petición, digolle 10 anos porque son os que levamos, nos facendo esta proposta. Concretamente, a ministra, sendo ministra Ana Pastor, o 30 de abril de 2015, este hoxe alcalde e antes portavoz do Grupo Popular xa lle fixo esta proposta. Quero dicir, non é agora blanco e despois negro, non. Nos sempre co que é xusto e que merecen os veciños, non? Polo tanto, o que fixo agora o alcalde, o que pide agora o alcalde este grupo municipal é o mesmo que pedíamos hai 10 anos, durante 10 anos, é dicir, defender os intereses dos nosos veciños. Este é un claro exemplo de que votamos sempre de forma coherente.
Vamos a ver. Que nos din en canto a transferencia da AP9? Pois exactamente o contrario é o que din, é o que fan, o que din é o que fan vostedes. Vamos a ver. Cóntenlle o timo, este timo da AP9 que quere facer o Partido Socialista e o BNG contra os intereses e a vontade dos galegos, porque, dende logo, nós non estamos de acordo. O que nos faltaba era ter que finxir que Óscar Puente nos fai un favor, cando realmente nos quere meter un pufo de 4.000 millóns de euros. Vamos a ver, no Parlamento de Galicia, que está representado todos os grupos, se votou unánimemente, por unanimidade, unha proposta de transferir a AP9 libre de cargas, que non se lle trasladase aos galegos as consecuencias das decisións adoptadas polo Estado, e que contemplase os recursos necesarios para garantir a xestión da AP9. Agora, este timo que nos queren meter, pois, obviamente, non estamos de acordo con eso. Co que se aprobou polo Parlamento de Galicia, que representa a todos os galegos, que, por certo, os seus grupos votaron a favor, con eso sí. Señora Gis, vamos a ver. En canto á emenda que nos presenta, bueno, podemos dicir que estamos de acordo, pero é que hai 2 anos, cando trouxemos aquí a este pleno, trouxo vostede a mesma emenda, e que realmente non é o mesmo, porque a nosa proposta xa é materialmente moi fácil de executar. Isto habería, como lle dixen no seu día, habería que facer un plantexamento, un estudio, non é, habería que cambiar as peaxes de sitio, non é o mesmo suposto, e dixenlle naquel entón, dixenlle, fagan a proposta ao pleno, valoramos esa proposta, porque certamente todo o que sea conectar Poio coa AP9 é positivo, pero isto son uns proxectos, son unhas peticións que están masticadas, traballadas durante tantos anos, levadas aos presupostos xerais do Estado como goberno, como oposición, de todos os xeitos. Entón, quero dicirlle, tiveron vostedes a oportunidade de votar, de poñerse, posicionarse a favor, e o seu grupo pois nunca votaron a favor desta proposta no Estado. Entón, o que lle digo é que nós estamos aquí para defender os intereses dos nosos veciños. Pásame o tempo, pero non é maxia, non queremos facer maxia e dicir, bueno, pois esta outra proposta tamén estaría moi ben. O que é interesante e fundamental é actuar con lealdade e traballando coas administracións, e o que votamos aquí, votar en Galicia, votarlo tamén fora. Esa é a realidade. Grazas. Ben, ten unha segunda intervención o portavoz do BNG. En palabras da portavoz do Partido Popular, decía que estivo aquí de visita a ministra cando era ministra Ana Pastor, e que xa lle fixeron chegar a reivindicación. Entón, que me está dicindo? Que a ministra non lle fixo caso, non? Porque si, estivo aquí a ministra, lle fixo a petición, e a ministra non o fixo porque estamos no 2026, eles ainda estiveron uns anos. Está claro que a ministra non lle fixo caso nin a petición da AP9, nin tampouco a petición das pantallas sonoras. Entonces pudo aforrar o paseo, porque valía máis que non dera o paseo e que executar a petición. Dito isto, non nos quedou claro, e sería interesante saber si van a aceptar vostedes a emenda presentada polo Partido Socialista, porque entendo que si se acepta a emenda temos que votar a totalidade, non? Incluindo a emenda, e se non temos que facer votacións separadas. Entón, gustaríame saber tamén cal vai a ser o sentido do voto para non gastar o tempo da miña intervención. O único problema que lle vexo aí, que realmente esa conexión é a que está estudiando Pontevedra como circunvalación propia a Pontevedra. Aí estaba pendiente porque hai un bastante resitamento veciñal dos veciños da zona de Campaño de Abaixo, e logo realmente nos parece ben, pero aí o que hai que ter claro é que máis que eu creo que a propia conexión a AP9,
creo que realmente a circunvalación que está propoñendo Pontevedra e a propia salida de... estaban para concretar si vai a ir na glorieta que puxeron para onde se vai ahora para a capilla de Santo Paio ou si vai ir para o propio acceso de onde estamos falando da salida hacia Pollo. Nos, a ver, non temos ningún problema, o único nada máis añadir aquí que sempre que esta proposta de salida e demais pois respete a vontade de toda a veciñanza, porque, bueno, pasaron bastantes meses de manifestacións, de preocupación, porque tiñan algunha das casas podría estarse afectada. Logo, nos non temos problema, pero sí que nos gustaría que na emenda, sempre cando que ese trazado contara co apoio da propia veciñanza e fora un trazado consensuado. É dicir, do resto non temos maior problema, porque sí que eu, polo que escoitei a Pontevedra, creo que ahora chegaron un acordo con Concello de Pontevedra e a Xunta de Galicia, vai haber unha conexión de circunvalación, creo que van a utilizar, e aí quedaba a última parte que era un pouco os intereses da propia veciñanza. Por eso nós nesta emenda o único que poñemos é que sexa un trazado que sea consensuado e que sea pensado coas propostas que fan os propios veciños, porque, bueno, había varias vivendas que estaban afectadas, inda que non está no término municipal de Pollo, pois, bueno, creo que hai bastante relación entre os veciños de Pollo e os veciños de Campañó, e nos, pois eso, nos vamos a solidarizar con eles e entendemos que ten que ser un trazado que debe ser consensuado e que afecte o menos posible as propiedades dos propios veciños da zona. Sí, a ver, alcalde, ten un talento especial para misturar as cousas, xa o temos dito. Non ten nada que ver coa conexión con Pontevedra, non afecta a Campañó, xa o temos falado en moitas ocasións. Isto conectaría directamente coa rotonda existente por un vial que xa existe, só habría que facer unha conexión moi pequeniña coa autopista. O que si ten implicacións a efectos de valorar si se anticipan os peaxes ou se fai de maneira telemática. Vostede pasou algunha vez por ese vial? Sí. E canto mide ese vial de ancho? Claro, hai que anchealo, pero son zonas públicas. Claro, e as casas onde están? Me permite? Sí, home, pero a zona... Sí, pero a zona coñece un pouquinho. Non ten nada que ver co proxecto do que vostede falou, e o sabe perfectamente, que eso é noutra zona, non ten nada que ver con eso, e ademais son zonas pantanosas que non son de propiedade privada, como vostede sabe perfectamente. Polo tanto, non teño inconveniente. Déixeme. No, solo un momento, que estaba no turno, decir, de Marga. Estamos no turno, veise mellor que acabe Marga. Decir, o noso voto vai a ser a favor, o único que pedimos é eso, unha coma de dicindo que o trazado que se desarrolle non afecte, porque, bueno, ali unha zona complexa, eu, bueno, pois unha zona que coñezco, e non é tan fácil facer unha, porque tanto esta como a propia circunvalación que propón Pontevedra, pois é unha zona que están con bastante, e agora parece que chegaron un medio acordo. Alcalde, non ten nada que ver coa circunvalación de Pontevedra, nada que ver. Vamos a ver, a circunvalación non teño inconveniente, lle respondo, non teño inconveniente en que diga que non se afecta a particulares, porque sei que non se afecta. O sea, ningún inconveniente. Sí. Ben, entón entendo que se vai a aceptar a emenda. Vale. Ben, bueno, pois para rematar a miña intervención, eu tamén quería engadir, non vou facer ningunha proposta de emenda, pero sí que me gustaría engadir a miña intervención pois unha cuestión que aquí tampouco se pon sobre a mesa, que tamén é importante, porque dentro da moción se recolle unha problemática que é precisamente resolver a afluencia de tráfico que temos na PO 308, con toda a afluencia de coches, todo o que supón contaminación acústica, e tamén hai un proxecto que hai que pôr sobre a mesa, que no seu día competencia da Xunta de Galiza, que era a construción do vial do Bao, que podría aliviar o tramo da Barca, permitiría tamén pois recuperar unha zona como é todo o entorno do Bao, poder volver a crear novas vivendas, poñer esa zona en valor, e igual que recuperar toda a humanización da zona da Barca.
é un proxecto que estaba en marcha, que estivo en marcha e ademais tivo consignación orzamentaria por parte da Xunta, entraba no plan MOVE, é dicir, que non estou falando de un proxecto que nos inventemos, era un proxecto que estaba en marcha que se tiña que executar e que precisamente un dos obxectivos era precisamente aliviar o tráfico, mellorar toda a humanización da barca, porque lembremos que toda a reforma que se está facendo da PO 308 non vai aliviar o tráfico aos veciños que viven na zona da barca. O tráfico vai a seguir confluindo da mesma maneira e unha das estradas que recolle máis tráfico. Din as estadísticas que non o digo eu. Dito isto, quería facer tamén poñer sobre a mesa outra cuestión que non vou a engadir a esta moción, creo que require de unha moción propia. Decir tamén que en base tamén a que considerábamos que a proposta que está facendo o Partido Popular parecenos oportunista, porque creemos que é atemporal, porque se presentan as propostas según quen goberne en Madrid, e que tamén a veces hai que dar un voto de coherencia, é dicir, que non se pode vir aquí e traer unha cousa cando os propios as persoas que representan o Partido Popular galegos tamén en Madrid votan outra cousa, porque así é moi difícil chegar a conseguir cousas se aquí pedimos unhas cousas e logo facemos outra, ao final pois é difícil chegar a conseguir mellorar os intereses da veciñanza. Entonces, a coherencia en política son puntos, e este tipo de mocións amosan incoherencia. Agora se engade unha emenda por parte do Partido Socialista co que non tiñamos constancia, obviamente, de que se iba a presentar. Estamos tamén de acordo, e se o Goberno ten a ben a recoller a emenda do Partido Socialista e engadila, creo que aporta contido, aporta maior digamos que maior visión de como poder resolver toda a problemática que temos actualmente, e si se engade tamén pois a emenda, imos apoiar a totalidade e votar a favor. Ben, simplemente dous puntos pola intervención. Primeiro, creo que o Vial do Vao debería ter un debate propio. Sí, xa o dixo. Ten unha problemática, non é nin, como ben dixo, no plan MOVE incluso bien a partida, hai un problema de realoxo de máis de 11 chabolas nese proxecto, e iso é a sensibilidade especial que ten ese vial. E polo outro lado, dicir, oportunismo ningún. Nos esta moción se trae simplemente por unha cuestión, porque entendemos que pode ser moi oportuno o feito de que cando fagan o modificado para desarrollar o no de bomberos, que teñen en conta unha execución que nos entendemos que non vai a ser costosa, no sentido de que os terreos son do Estado, o doble sentido se existe o semáforo onde está para o Museo Colón, e sería unha execución que podría entrar perfectamente nese modificado do no de bomberos. É dicir, non hai outro oportunismo, sino que creemos que é o momento idóneo, porque no momento que fagan ese modificado, incrementar pois esa partida económica que entendemos que non sería tan costosa, sería o momento adecuado, porque sí que sería xa completar esa reforma integral do no de bomberos. Eso foi o porqué de estar aquí esta moción. O que máis? Antes de vir aquí esta moción xa se presentaron outras. Desde o Concello se pediu formalmente unha reunión tanto co subdelegado de Goberno co delegado de Goberno, nos remitiron un escrito dicindo que nos iban a chamar para facer unha reunión, e a día de hoxe seguimos esperando por esa reunión. Sí. Alcalde, que fale ao final de cada punto me parece ben, pero que fale xa ao final de cada intervención me parece excesivo, e ten que recoñecer que teño razón. Imagínese que estuvera vostede no meu sitio e fixéramos nos eso. Vale, volvemos ao tema. Eu o que propoño, ao marxen da aprobación da moción, aquí se aprobou un mapa estratégico de ruído por parte da Audasa 24-25, eu me poría en contacto con a Audasa e plantexaría cal é a razón de que non apareza nese plan, e faría unha alegación inda que sea extemporánea,
porque creo que é necesario que coñezan a necesidade que ten a Barca de os paneles acústicos, do que é evidente que non están ao tanto, porque no 2007 si figuraba. Pontevedra, a Barca figuraba con esa necesidade no plan que establecía Audasa. No Parlamento de Galicia se aprobou solicitar a transferencia da P9 a Galicia, se aprobou a transferencia a Galicia e agora non a queren. E di vostede que é un timo. O que é un timo, claramente, esa prórroga de 25 anos de un regalo a Villarmir que condicionou completamente o desarrollo económico de Galicia. Eso sí que é un verdadeiro timo. É un escándalo, do que deberían estar verdadeiramente avergonzados. Entendo que non se fixo ningún tipo de alegación ao tema acústico, entendo que transferir a autopista sería unha oportunidade para facer o que queiramos, para facer axustar as necesidades que ten cada municipio en función de cada zona, precisamente porque nos daría autonomía para actuar e non depender nin do Estado, nin do Ministerio, nin dunha empresa que é a titular da vía e a propietaria da vía por obra e gracia do Partido Popular. Bueno, pois, como teño dito, eran proxectos diferentes. A proposta que facemos na emenda de conexión coa variante norte non interfiere co proxecto de Pontevedra, non ten nada que ver coa circunvalación de Pontevedra, unha conexión moi pequeniña que se desenvolve por un vial que ten unha incidencia mínima e que, ademais, sería moi importante, moi necesario, porque permitiría a conexión de Pollo nas dúas direccións. A de Porto Santo está moi ben, pero só permite nunha dirección. O que ten Porto Santo de ventaxoso é que permitiría circunvalar a Barca, é dicir, ti podes vir da carretera de Villagarcía, entrar na autopista e aparecer en Porto Santo sin pasar pola Barca. Eso é unha gran ventaxa, non? Entón, por eso é unha proposta que defendemos, que a levamos no programa e que creemos que é interesante. Polo tanto, aprobamos, agradecemos que se aprobe a emenda, estamos a favor e defendemos a conexión con Porto Santo e creo que o tema dos paneles acústicos deberían contactar directamente con Audasa e facerlle ver a necesidade, porque ademais é un tramo moi pequeniño. Si recorremos a P9, xa remato, alcalde, si recorremos a P9 veremos que hai paneles acústicos en zonas onde hai moi poucas vivendas durante moito tramo. No caso de Pollo non deben ser máis de 100 metros, incluso creo que algo menos. Quero dicir, é unha obra completamente asumible para unha empresa que factura miles de millóns. Non creo que sexa un gran problema. Moitas gracias. Para cerrar, a portavoz do Partido Popular. Sí, brevemente. A coherencia deste grupo e deste partido votar o mesmo en Galicia que en Madrid. Os nosos deputados, Pedro Poirene Garrido, Ballón, todos coñecen perfectamente esta proposta. É algo que non é unha petición aquí dun xeito en Madrid outra. O momento non é oportunista porque o momento é este. Obviamente, despois da parálise da que tivo o Goberno Central de bombeiros, agora mesmo que está coa redacción do modificado, é o momento de presentar esta proposta, de reincidir con esta proposta. Un mapa de ruidos, insisto, no que quedou excluída Pontevedra e Poio polo Ministerio, non por Audasa, unha aprobación, unha exclusión do Ministerio. Por eso queremos seguir insistindo, queremos seguir cumprindo e queremos que cando volten das vacacións o Goberno Central pois atope en riba da mesa con propostas útiles, viables e agradezo que sexan respaldadas por todos os membros desta corporación. En canto ao último punto, recordo e insisto en que este alcalde segue esperando que dende a súa delegación do Goberno en Pontevedra se lle dé audiencia, se conceda
unha entrevista para poder tratar estes temas tan importantes para apoio. Unha saída da AP9 en Porto Santo, medidas para protexer os veciños da contaminación acústica e un trato leal, digno por parte da delegación do Goberno para as nosas institucións e os nosos veciños. Grazas. Moi ben. Votos a favor da moción coa emenda. Votamos a moción co engadido da emenda do PSOE, o engadido de que non exista ninguna oposición, que se conte con os dos vecinos. Xusto. Sí. Que se conte co consenso dos Que se vecinos. conte. Sí, que non se conte. Sí. Así? Sí. Vale. Podemos votar en conjunto, non? Sí. Votos a favor? Moi ben. O punto 6, moción urxentes. Nada presentado. Tía de control. Sí, vamos coa parte de control. Dase conta do estado de execución dos acordos e dos decretos da alcaldía. Moi ben. Pasamos ao turno de rogos e preguntas. Ten o turno BNG. Boas tardes a todos e a todas. Queremos aproveitar este espazo para denunciar o estado das obras na Cadeira, na zona de Oitabén. Os veciños da zona queixanse da falta de control e coordinación das obras que se están realizando. Neste momento as obras están paradas, pero entendemos, os veciños tamén, que unha vez que se paran unhas obras polo descanso estival ou polo fin de semana, cando toquen as circunstancias, as obras teñen que quedar nas mellores condicións posibles para a seguridade, para o día a día dos veciños, tanto nas zonas peonís como nas zonas dos vehículos. Entonces, aproveitamos para darlle voz a estes veciños, denunciar que haxa unha maior coordinación dende o Goberno coas empresas que realizan as obras en pollo, porque estamos vendo nos últimos tempos, non solamente nesta obra, que as obras que realiza o Partido Popular pois son un perigo de seguridade que non pode ser. Entonces, bueno, aproveitando este espazo, pues queríamos darlle voz aos veciños da zona. Gracias. Eu creo que estamos indo todos os días ao Concello de Obras. Eu ainda estuve ali outro día. Quero decir que os accesos para as entradas, incluso puxeron hormigón provisional para que as entradas poden ser permanentes. Está claro que cando picas unha beirarrúa é imposible camiñar por esa beirarrúa, pero deixaron a outro máis, por eso están facendo por tramos. Creo que a execución está coordinada. Cando hai obras sempre vai haber molestias, sempre. E bueno, eu creo que despois de 50 anos son unhas obras ben merecidas e, bueno, eu creo que non existe tanta problemática como parece que nos quere vostede aquí transmitir e, bueno, pedir disculpas xa antes de empezar, xa lle explicamos aos veciños que cando faz unha actuación sempre vai haber molestias. Está claro que vai haber zonas ao mellor que podan estar con terra e van a manchar as rodas dos coches, pode ser tamén, decir, pero non lle ves o maior problema da forma que están executando. Aparte, agradecemos que a empresa este executando por tramos, que para nós é algo moi importante. Momento dixen que non quixéramos que se realicen obras, entendemos que as obras son molestas. Si realmente é certo que vostedes pasan por ali día sí e día tamén, pois vaya por Dios, porque eu ainda pasei hoxe para ver como estaba despois de que nos avisaran estes veciños, e non me parece que sexa unha forma de deixar unhas obras paradas por un tempo X para a vida dos veciños, coa falta de sinalización, obras por un lado, sitios para aparcar, casi non hai sitio para os coches aparcados e os coches que teñen pasar, co cal nós, cando traemos aquí un asunto é porque hubo queixas, a vostede non lle parecerá que sexan importantes as queixas dos veciños, bueno, esa é a súa opinión. Para nos sí, entonces traemos este rogo para que pasen pola zona outra vez e revisen como está a situación e como deixou a empresa estas obras. Simplemente, non vimos a escandalizar, simplemente a traer as queixas dos nosos veciños. Moitas gracias. Volvo a decir, eu creo, e estuve ali, home, eu espero
Está claro, é dicir, pode ser o sentir dun veciño, pode ser, ou dunha veciña, hai que respetalo. Teñen dereito a protestar. Totalmente, pero eu estuve ali e o que vostede me transmite non lle ves o que garde realidade. É dicir, eu, se me pode concretar un pouco cal é o problema real, porque, é dicir, fixeron os perfiles están os perfiles das beiras rúas están postos, está señalizada, hai unha zona de tubase que ten vallado totalmente o perímetro, teñen un acopio en este caso para non molestar noutra rúa. Cando hai obras que me di vostede que pode faltar algún estacionamento, é que estamos en obras, é dicir, é que é normal, faltar estacionamento, te dicen que está mal sinalizado e si se estacionan vehículos non hai sitio para pasar os coches que teñen e, dende logo, non os peatóns. Simplemente trasladamos as queixas dos veciños. Eu sei que isto non é agradable, sobre todo se me di que estuvo vostede por ali. Entonces fagan o favor de volver ali e de mirar que as cousas estén ben. Como non compartimos eso e como a dirección de obra... Que isto os robos non dan un debate como para estar aquí os dous pelexando. Non hai problema. Como as apreciacións son distintas e como a dirección de obra é técnica, o que vamos a pedir é que o técnico nos faga un informe e que nos diga se está ben señalizado ou non hai máis volta, é dicir, porque non vamos a chegar a un acordo, logo como hai unha dirección técnica que emita un informe e xa está, non hai máis volta. Moi ben, máis preguntas? Sí, nos queremos trasladar un rogo tamén sobre o ocurrido esta fin de semana. O primeiro de todo, parabenizarnos a todos, eu creo, porque só é a 25 edición da Festa do Mar, unha festa que, oye, ao final é a nosa cultura, é a nosa tradición mariñeira, pero tamén temos que trasladar aquí as queixas da veciñanza de Combarro, veciñanza que por momentos chegaban ás súas casas, tiñan os seus vaos permanentes bloqueados, non obtiñan ningún tipo de solución para poder entrar ás súas casas, tendo que estar esperando, todas as carreteras, camiños ao redor de Combarro colapsados de coches mal aparcados, atascos interminables porque non collían dous coches na circulación. Entón, nós estamos a favor de todos os eventos, de todas as celebracións que traian xente apoio, pero temos que mellorar a organización deste tipo de eventos, a planificación destas situacións, para que a nosa veciñanza non se sinta apartada delas. Simplemente, o sábado realízase un acto multitudinario, maravilloso, está genial, como leva sendo a Festa do Mar durante 25 anos, pero temos que ser conscientes de que se realizamos un acto multitudinario temos que pensar tamén na nosa veciñanza, nesas problemáticas, e estar preparados para solventalas. Eu outro día falaba unha veciña que tiña un problema no seu vado porque cando salía da casa atopaba o bloqueado, cando volvía a topar o bloqueado, chamaba a policía local, chamaba o Concello e non había forma de solventarlo. Entón, eses pequenos detalles hai que pulilos de cara a próximos eventos multitudinarios que celebremos neste Concello. Primeiro pedir disculpas polos inconvenientes que poderan sufrir os veciños e veciñas de tanta asistencia. Só vou dar dous datos, decir, en pleno concerto do sábado se acerca unha veciña a falar con nós por unha problemática que tiña na sela, creo que se solventou aos 15 minutos coa asistencia da propia policía a relación foi directa porque os concelleiros e eu como alcalde estuvemos de forma permanente na propia festa e eu non concordo con vostede que non existiu planificación, é dicir, creo que foi unha festa moi planificada. Quero daqui felicitar a todos os corpos do Estado, Policía Local, Garda Civil, Protección Civil, Servicio de Emerxencias, empresas privadas, porque non hubo ningún tipo de incidente con todo o público que asistiu. E vostede non estaba naquel momento, pero se quere comparar, o maior desastre organizativo que sufriu este Concello foi o concerto que vostedes organizaron de Panorama na Plaza da Chousa, que colapsou os servicios de emerxencia de Pontevedra, as ambulancias, porque chegaron a facer ese concerto donde non había ningún concelleiro, donde tuvo que chamar a Garda Civil a ese concelleiro a súa casa amenazando de que ou aparecían ali ou cerraban todo aquelo, e aquelo foi o maior desastre organizativo que hubo en Pollo. O concerto no seu goberno, non estaba vostede, de Panorama na Plaza da Chousa en Combarro, que foi totalmente un colapso dos servicios de urxencias, das ambulancias, e aquelo sí que foi un mal exemplo.
Eu non podo compartir, creo que a organización foi moi boa, se puxeron varias calles en coordinación con todos os servicios, incluso en sentido único, se habilitaron e reforzaron os aparcadoiros con personal para que fora coordinado e cando estuveran completos se pecharon. E que pode haber algunha persoa con problemas no seu vado? Non yo vou a decir totalmente, decir, que haya personas que non teñan unha conciencia cívica e que aparquen donde queiran, eso pode existir, esteu aquí no goberno, estén vostedes ou quen este, eso está claro. O que lle podo decir é que cada un dos veciños que tuvo un problema, repito, unha delas foi na metade do propio concerto de Café Quijano, que foi o día máximo, e no momento se intentou atender xa, e polo que me comentou se resolveu, decir, logo a partir de aí non comparto que fora unha festa mal planificada, todo o contrario, creo que foi unha organización de 10, o que máis. Desde aquí felicito o concelleiro de eventos e de festas por todo o traballo que fixo e de forma permanente, traballando, estuvo todas as horas que estuvo na Festa do Mar. Todos os veciños teñen cabida nas súas reclamacións. Nos trasladamos unhas queixas que nos trasladan veciños de Combarro. Non ten que poñerse a defensiva. Simplemente, creo que estamos sendo bastante positivos nestes rogos. Ninguén está tildando de mala organización. Dixemos mellorar a planificación. Unha mala planificación. Dixen mellorar, ese non está o vídeo. Dixen mellorar na planificación de eventos masivos neste concello. A pel é moi fina. Eu, antes de ser concelleiro, teño visto plenos neste concello onde se atacaba durísimamente. Nos creo que estamos sendo bastante positivos e non creo que tampouco haya que poñerse así. Simplemente, en ningún momento dixemos que a Festa do Mar non estivera planificada, ni moito menos dixemos que hai que mellorar esas situacións para esa veciñanza. Combarro, agosto, todos sabemos o que é Combarro en agosto. Facemos un evento multitudinario, teremos que ter preparada a alternativa para que se unha veciña ten colapsado un vao, poida ter a solución inmediatamente e non teña que andar buscando os concelleiros por medio dunha festa. É que sentido ten andar buscando un concelleiro por medio dunha festa? É máis normal que se hai un evento que busque un concelleiro por un evento a que non este o concelleiro no evento. Que teñen que estar nos eventos serán as forzas e corpos de seguridade. Os concelleiros poderán estar sí ou non, depende. O que teñen que facer os concelleiros é xestionar antes de que chegue a festa para que todo este ben, porque se o mellor non xestionou nada, está ali na festa, bueno... Eu sinto si para vostedes lle molesta que fora un éxito para o equipo de goberno, foi unha das mellores, por non ir por ter humildade, pero creo que foi unha das mellores festas do mar que se celebraron neste concello durante os últimos 25 anos. Bueno, esa é a súa opinión, eu non vou a entrar nun debate de que é mellor ou peor. Simplemente lle vou decir que si en 28 anos solamente organizamos mal unha festa, tan mal non o fixemos. Foi o vostede o que fixo, o que reseñou unha festa. Eu digolle, en 28 anos unha festa que fixemos mal, home, tan mal non o fixemos. Voulle a súa retranca. Igual que fai vostede. Me parece ben. Claro. Entón, é dicir, en 28 anos unha solamente, pois entonces non o fixemos tan mal. Eu non vou a entrar nin que é mellor nin que é peor. Nos estamos aquí para darlle voz ás queixas que nos dan os veciños, e cada vez que unha concellera, un concelleiro do BNG ven aquí e manifesta unha queixa, non é porque a inventara, é porque hai veciños que non la fan chegar e que queren que veñamos aquí a decirlle a vostedes e que escoiten as súas queixas. Da igual que sea unha veciña, que sean 2, 3 ou 4, é unha queixa que existiu. E a festa pode ser un éxito, pero sempre pode haber cousas que haixa que mellorar. E nós non estamos aquí para aplaudir, estamos aquí para fiscalizar. E creo que a fiscalización é bastante respetuosa. Dito iso, vou co rogo. Ao fío do rogo que queremos facer hoxe, queremos dar conta dos feitos acontecidos con motivo da celebración da Rapa das Bestas, e queríamos primeiramente poñer en contexto por que facemos este rogo. O primeiro que queremos pôr en contexto é decir que, con motivo de que se pon hai unha aprobación de unha lei que de protección dos dereitos e benestar animal que se pon en marcha o 28 de marzo de 2023.
Dito isto, por que fago mención a cando se inicia a lei? Porque a celebración da Rapa das Vestas dende o 2023 é deste goberno que está aquí presente, que é xusto coincidindo con este cambio de lei. O cambio de lei, precisamente, unha das cuestións que recollen dende o 2023 é que está totalmente prohibido utilizar o sellado ou o marcado de lume tradicional nas celebracións tradicionais, como poden ser, neste caso, a Rapa das Vestas. Traemos hoxe aquí este rogo porque precisamente nesta celebración de 2026 quedou constatado públicamente de que non se cumpliu con dita normativa que está en marcha dende o 2023 e que se fixeron prácticas que non están permitidas nin recollidas pola lei. E non solamente se realizaron as prácticas, senón que esas prácticas tamén foron difundidas nas redes sociais. Entón, nós queremos facer un rogo e pedirlle ao goberno municipal, porque entendemos que houbo colaboración ou algún tipo de subvención con esa celebración, igual que existiu e sempre se colaborou, pero vostedes teñen agora a responsabilidade, igual que a tiñamos, pero de cando estamos nas administracións, de facer que aqueles colectivos ou aquelas celebracións que contan co apoio municipal teñen que cumplir coas normativas vixentes. Por iso o fío de recalcar cal era a normativa. Queda constatado de que esa normativa non foi cumplida, entonces dende aquí o primeiro que queremos pedirlle, primeiro, que por parte do goberno local se leve a cabo, se investiguen estes feitos na medida do posible, sobre todo porque si se recibe algún tipo, ese colectivo recibeu subvención e vai a volver a recibir subvención, que teñan en conta estes feitos para que se asuman responsabilidades e que ningunha celebración que se realiza no Concello de Poio teña que estar en redes sociais ou teña que estar publicitándose incumplimentos que van en contra do que é a normativa actual. E yo teño que decir a vostedes porque son os responsables de que esas cuestións se cumplan e de que os colectivos que reciben axudas para esas celebracións o leven a cabo e o cumplan. E para iso yo teñen que exixir. Saben que é un tema que nestes días estivo en redes sociais, que se falou moito do tema, entendo que non é algo que coñecen hoxe porque eu traio aquí. Hai moita xente preocupada e descontenta con estes feitos, imagino que tamén saberán e son sabedores do mesmo, e agardamos que por parte do goberno local pois tomen algún tipo de medida ou de responsabilidade para que isto non se volva a acontecer, dado que, pois agora hai unha normativa que está vixente e mentres non se cambie temos que ser rigurosos e cumplir con ela e ademais, pois, por suposto, pois respetar que nos tipos de celebracións se faga o trato pertinente aos animais. E acaba de dicir, nos trasladaremos ao Concello de Meis porque creo que estes feitos se produxeron no término municipal de Meis. Logo, nos temos competencias hasta onde temos. Non podemos tampouco afirmar que si este tipo de feitos se fan coa presencia dun veterinario se pode facer ou non. Nos non vamos a entrar nese debate. Nos, como estes feitos non se fixeron no término municipal de Pollo, lle daremos traslado ao Concello de Meis. Ben, que teño outro rogo, pero simplemente por isto que me dá é que me está vertendo unha información, entonces, ao fío desa información, sí, se me permite. Sí. Ao fío de que está me dando unha información, claro, quero que se traio esta petición é porque por parte do Concello hubo unha colaboración con ese evento. Vale. Vostede sabe mellor, ou non sei, mellor, ou sí, como a min, sei. eu non podo ir
a Pontevedra Ben, ou a Meis, pero quero que- se hai unha acción que non é Pero legal. vostede pode para o ano que ven, cando se vayan a dar as Sí, colaboracións, nos eso, é advertir dicir, que claro. si o Concello de Pollo colabora, que se cumplan Pero determinadas que normas ten- antes de dar as Pero como axudas. ben saben, cada un dos concellos hai un término municipal. Sí, pero ao pleno de Meis non terán de que deciros Pero donde digo de que Meis. estas accións Eu a min correspóndeme nos decilo en como Pollo. goberno, Pero non podemos aplicar unha acción dun feito que se produce fora do noso término municipal. ben, pero sí que poden controlar cando se dan as axudas, as celebracións que contan co apoio do Concello de Pollo. Eu lle pregunto, para concretar. No, a que preguntas son eu. Sí, vale, pero usted está facendo unhas afirmacións e nós Claro. para poder... Porque si para poder preguntamos, nos cambiamos de sitio. No, Entón, se é senta dicir, aquí ou me sento e Eu lle preguntamos. pregunto, esta acción se fixo no término municipal de Pollo ou no término municipal de Meis? Teramo que decir vostede, que é o alcalde. Pois xa está, se ven aquí cun ruego para que... Eu lle traio, pero que vamos a ver, mira, Sabe o que no, sucede? porque xa lle está dando a Que volta, non pero se que para que quede pode- claro. Mire, hai que, antes de facerlle caso unha publicación No, do Facebook, escoite, hai que contrastar a información. Vostede sale E presentando. hai que saber hasta onde chega o término municipal de Pollo. Vostede sale mira, independentemente, déixeme porque Teño dúbidas. vostede lle dá a volta en reda. Mire, aquí hai unha presentación que vostede sale presentando ese evento na En Pollo. prensa, en Pollo. Ben, pero vostede dou unha axuda para ese evento, Sí. digo eu, porque senón non sairía. Moi ben, Entón, pero lle volvo a repetir, pero eu en base a que vostede esa dá supuesta axuda, acción que vostede di que non é legal, vale. vale? Se fixo en Pollo ou en Meis? E a miña pregunta é, se para o ano que ven volven a facer esa acción, vai a colaborar co evento? É dicir, é que nós temos competencia no término municipal de Pollo, Sí, non pero Meis. que vostede pode decidir se dá axuda ou non. A proposta antes de súa dar. é que o Concello de Pollo deixa de subvencionar rapaces da excusa. Esa é a No, proposta a do bloque. proposta Pois súa está. non está na oposición, é o alcalde. Sinto decirlo, pero é así. É Recollemos dicir, o rogo. Claro, Recollemos é que o rogo. está Eu claro o que que lle lle estou invito dicindo. o que lle invito é a Se que vostede vostede non pode exixir- comprobe Claro, se non si pode estes exixir- feitos se fixeron no término municipal de Pollo ou no término municipal de Meis. Só le digo eso. Eu non son policía. Pois xa está. O único que lle estou dicindo é que si vostede fai algún tipo de colaboración, que, por favor, teñan en conta de solicitarlle aos colectivos que fan o evento de que actualmente hai unha normativa que teñen que cumplir, e se o Concello de Pollo colabora, yo ten que decir, e se se fixo no término de Meis e o Concello de Meis o que ten que abrir a investigación, pois o abrirá o Concello de Meis, pero vostede para o ano que ven, antes de dar axuda, lle terá que facer saber que este tipo de acción, se queren recibir axuda do Concello, pois non a poderán facer. Moi ben. Non sei se xa gastei, porque eu teño outro rogo máis para... Home, creo que xa cantos levan. Cantos pode facer? Xa, pero que vostede abriu debate. Eu creo que sempre, claro, é que si vostede abre... Faga outro rogo, non pasa nada. Si vostede abre o debate, tamén nos temos Faga que outro rogo, defender. veña, non pasa nada. No, que xa levan consumido, pois conte, é que levan 4. Non, levan 4. Leva 4 rogos, leva 4. Bueno, vale. Comprobe despois. Eu non teño a culpa que vostedes non sepan onde está o término municipal de Pollo e o término municipal de Meis. Non se enfade comigo. O seguinte rogo. Sí. Nós temos moi claro onde está o termo municipal de Pollo, onde está o termo municipal de Meis. Home, non fun ali a medilo. Non sei os centímetros para un lado ou para outro. Hai un rogo, cal é o rogo? Bueno, sí. Teño un rogo máis e queremos tamén traer a este pleno e darlle voz aos veciños de Samieira e de Raxó, porque polas molestias causadas polos cortes de agua nocturnos que estiveron sufrindo durante a época estival, durante estes últimos días. E queremos traer esa queixa e poñer en manifesto unha cuestión que veranos de sequía como que tivemos este ano xa tivemos anteriormente. O turismo en Pollo en época estival
sempre aumenta, non é un feito puntual que ocurra no 2026, o igual que a sequía e os veráns calurosos, e con iso o que queremos decir é que nunca se produxeron eses cortes continuados aos veciños de Samieira, en este caso algúns veciños de Raxó. Cortes que causaron malestar aos veciños, que causaron prexuicio e que fixeron que os veciños tiveran que estar sin agua. Eu xa sei que o alcalde non ten a culpa de que chova, o dixo vostede nunha rolda de prensa. Evidentemente, vostede non decide se chove ou non chove, pero vostede sí que ten que ter a previsión de que no verano temos o problema da sequía e ten que ter a previsión de que eses depósitos non se queden sin agua para evitar terlle que cortar a agua aos veciños de Samieira, porque entendo que os veciños de Samieira tamén lle dirían que iso nunca aconteceu. Entonces, si acontece de maneira continuada agora, será porque este é o verano máis seco da historia de Poio, ou será que non se xestionou e non se tivo previsión para que iso non acontecera? Entón, por iso, queremos facer chegar aquí o malestar e que vostedes teñen que ter a previsión para evitar que estes veciños teñan que quedar sin agua. O que non se pode é primeiro cortar a agua e despois quitar o bando. Primeiro hai que quitar o bando e despois hai que proceder a cortar a agua. Iso chamase xestionar sen improvisación. E o que fai vostede é improvisar. Claro, logo pois nos atopamos con estas problemáticas que lle temos que vir a decir aquí e que moitas veces pois non lle gusta escoitar. Cal é a mellor improvisación e demostración? Que vostedes fai moi poucos anos fixeron un depósito no pomar e se chegan a dar 100 metros para arriba, igual tiñamos menos problemas dos que temos agora mesmo, por exemplo, na parte alta da Arén. Eso sí que é improvisación. Dito isto, primeiro, pedir disculpas a todos os veciños de Samieira e Raxó afectados por este problema. Segundo, como vostede dixo, isto non é un problema nin de previsión, nin de improvisación, este é un problema de sequía, como teñen 200, non sei cantos concellos en Galicia con esta problemática. Eu non son un meteorólogo para decirlle se este foi o inverno de máis chuvia ou de menos chuvia. O que si lle podo decir é que dos anos que máis problemática non só en Pollo, en todos os concellos. O que si me gustaría aclarar varias cousas. Primeiro, non se corta auga nunha zona para darlle a outra, para nada. É dicir, o Concello de Pollo, o 75% do Concello ven e ten un abastecemento desde Pontevedra. Outra parte ven de traídas particulares e outros son os depósitos de Samieira e do Pomar. Ben, estes depósitos, por un tema de cota, é dicir, o depósito de Alvar está nunha cota de 80, o de Pomar de 138 e o de Samieira 94. É imposible, se tendo un problema nestes depósitos, poder facer un recheo, como vin por aí algunha proposta. Non, se pode completar desde Alvar, non. Non, pero ahora me deixa a min, por favor, vale, porque eu cheguei a ler de todo. Logo un pouco para ter eso. Logo, primeiro eso, pediría disculpas aos veciños que sufriron este cortes, que son os que sufren a problemática e non é nada agradable non ter auga na túa casa. Segundo, non é un capricho cortar ou non cortar. Terceiro, sí que houve unha previsión. Concelleiro de Obras, coa propia concesionaria, foron facendo distintas comprobacións, porque cando estaban minorando o propio depósito, se estaban facendo comprobacións cal era o motivo. E por eso había consumos que coincidían en horarios nocturnos, é dicir, nada foi casualidade, sino que se foi facendo unha comprobación. Logo, que nos encontramos aquí? Hai que dicilo todo tamén. Nos encontramos que nós temos un contrato caducado desde fai máis de 6 anos. As infraestructuras, co novo contrato, moitas delas se van a mellorar. Se vai a construir un novo depósito para buscar solución na falda do Monte Castrove. É dicir, todo eso fai falta poñelo en valor. Pero a partir de aí, o que quede claro é, se cortou a auga para darlle a outros veciños? Non, porque técnicamente é imposible facer eso. É dicir, están afectados eses veciños porque están abastecéndose deses depósitos. E a partir de aí, a gran problemática que houbo é esa, é dicir, a que tuveron outros lados, é dicir, a sequía. Non hai ni improvisación, tamén se decía por aí, se pudo repoñer con cisternas. Vamos a ver, unha cisterna de máxima capacidade, por exemplo, de 30 metros cúbicos, é un vehículo articulado. Primeiro, é imposible que suba a Topomar. Eso é o primeiro. Segundo, o consumo diario destes depósitos son de 400 metros cúbicos. Se lle poñemos 30, que non decir.
Vostede pensa que é alguén doado facer este tipo de acción? No, para nadie. Para nadie. E están afectados estes veciños, pero se isto continuara así, iban a estar afectados os veciños de Pollo, os veciños de Sanxenxo, os veciños de Pontevedra. É como decir, mentras se facían restriccións, fixeron baldeos en Combarro, e que non teñen nada que ver. É dicir, nós, por moita auga que aforráramos nesta parte, non íbamos a incrementar o abastecemento de outros lugares. Oxalá que reducindo noutros lugares pudiéramos incrementar os manantiais e os depósitos do outro lado, pero non é así. E tamén me parece un pouco, non sei que adxetivo utilizar, pero é dicir, me parece un pouco cruel criticar os baldeos que se fixeron no Concello de Pollo cando ven a auga do outro lado que non influía para nada e cando en algún concello veciño, en plena alerta, se estaban facendo baldeos e se decía que era por temas de salubridade e sanidade. É dicir, logo criticamos unha limpeza e no outro lado non decimos nada. Logo, desde aquí eso, desde o equipo de goberno, primeiro, o fundamental, pedir disculpas aos veciños afectados, porque son ao final os que están sufrindo todo isto, recordarlle que estamos cun contrato caducado, que fan falta infraestructuras, que ese novo contrato da auga vai a traer moitas infraestructuras. Unha delas é, porque hai unha pregunta que igual tamén, como ustedes tamén lle din os veciños, a min hai unha que me din moitos veciños, é como é posible con todo que choveu un inverno que non se faga un aproveitamento desa auga? Porque non temos unhas infraestructuras adecuadas para eso. Por eso, con o novo contrato, se pretende facer un gran depósito na falda do Castrove para facer unha mellor optimización e optimizar os recursos. Pero que quede claro, primeiro, que é imposible, xa non é que o digo ao alcalde, é que técnicamente, é dicir, chegar a decir barbaridades de cortan a agua nun sitio para darlle a outro, que é imposible. O abastecemento que fai eses depósitos son para unhas vivendas concretas. Se os manantiales, en este caso, non enchen eses depósitos, non é porque se desvía a outro lado, é imposible. E despois, inda que nos pecháramos o resto do Concello, sería inviable incrementar o caudal neses depósitos. É así. E despois é inviable, como se chegou a decir por aí, chegar ao, por exemplo, o depósito do Pomar cunha cisterna. Logo, hai que estar, hai que ser serios, porque, claro, é fácil decir, cando os veciños están sufrindo esta problemática, pois vale, decirlle cantidad de cousas, pero non é o real, non é o real. E está aí para comprobar que non é nin decisión política ni nada, é unha decisión totalmente técnica e obxectiva. E decir barbaridades de que lle cortan a uns para darlle a outros é mentira. O que hai que facer? Canto antes que chegue este novo contrato, as novas infraestructuras e despois tamén ter unha conciencia todos. Decir, isto a partir de agora e nos próximos anos, en Galicia que pensamos que a auga é un recurso ilimitado, igual temos que empezar a facer reflexións a que hai que facer un consumo adecuado e óptimo do recurso que temos, que é moi importante, pero é moi limitado. Moi ben, te ten o turno de preguntas ao Partido Socialista. Si eu tiña unha pregunta concretamente tamén sobre o tema dos cortes da agua en Samieira. A miña pregunta estaba dirixida, ao concelleiro de Medio Ambiente. Como concelleiro de Medio Ambiente xa falamos que a seca ven derivada da situación de cambio climático, entón tamén como veciño de Samieira e imagino que implicado por estes cortes ou para o concelleiro de Servizos ou tamén, como xa se falou do tema, polo matiz que llevou a dar a pregunta a concelleira de Transparencia. Imos ver, polo aquí se dixo, claro que é un prexuízo moi grande para un veciño ou veciña non ter auga na súa casa, pero é máis aínda abrir a billa, abrir o grifo e sin ter coñecemento de nada, sin ter información e sin sabelo, dende principios do mes de agosto, atoparse con que non tes agua e non saber por qué. Vostede, alcalde, saberá que foron moitos os veciños de Samieira e veciñas que viñeron aquí e que preguntaron que a cada un deles se lle dou unha resposta ou unha excusa, unha disculpa diferente. Vostede ven moi preparado aquí coa chuleta esa que trae, entón xa sabemos que excusas, desculpas ten abondo. Está ben tamén que se lle pida desculpas aos veciños, pero en fin, como decía, improvisar medidas, sacar un bando a día 14 de agosto
cando, dende principios de mes, pois os veciños estaban sen auga, pois é o que non se pode permitir. Dixo tamén algo así como que as decisións son técnicas, bueno, xa leva uns anos xa no mandato, xa leva uns anos na alcaldía e debe saber que os técnicos fan propostas, pero as decisións sempre son únicamente políticas. Un técnico non toma decisións. Como decía que a pregunta iba pois tamén dirixida á Concelleira de Transparencia, nese propio bando que vostede asinou o día 14 de agosto, que aparece, bueno, eu conseguín, despois de moito buscar, atopalo no taboleiro de anuncios do Concello de Poio, pero como saben, eso vai quedando enterrado atrás polos anuncios que se van publicando día a día. O propio bando di no seu texto que ese bando será publicado no apartado de bandos que existe no portal de transparencia na páxina web da sede electrónica do Concello de Poio. A día de hoxe poden comprobar, calquera dos que están aquí ou calquera das persoas que nos están a ver, que sigue sin estar publicado o bando no portal de transparencia. Entón, a miña pregunta pois era para a Concelleira de Transparencia a este respecto e para o Concelleiro de Medio Ambiente ou o Concelleiro de Servizos preguntarlle pois que previsión é a que ten o Concello de cara ao mes de setembro, de cara ao mes próximo, e con que se teñen que enfrentar os veciños de Samira e de Raxó ao respecto das restriccións de auga pois de agora en diante, ou se vai a modificar algunha destas medidas das que están recollidas nese bando. Ante todo, quero darlle a miña enhoraboa aos traballadores aos recursos humanos da concesionaria, que desde o máis baixo hasta o máis alto estuveron aí antes de, durante. Perfecto, eu aproveito tamén para darlle o agradecemento aos traballadores e a esa xente que estuvo aí ao pé do cañón, claro que sí. Non sei que ten que ver coa miña pregunta. Entón, lle digo que, claro, ese estuvo facendo a xestión que máis oportuna decían que era, os técnicos que decían que era máis oportuna, e despois, agora, con estas chuvias que caíron, pois, aumentaron moito os niveles, seguiremos, si se pode cortar, se se pode evitar cortar, vaise evitar cortar, e se hubiera que cortar, pois, entendemos que daqui para diante, estamos en setiembre, ven xa o cambio de tempo, que non debía haber moito problema, pero se houbera que seguir nesta tendencia non hai outra fórmula, ya que os depósitos manantiales quedaron como quedaron e fixose un seguimento antes de, porque a empresa estaba encima do que pasaba e notaban que de noite os depósitos baixaban moitísimos cando non hai consumo, porque esos eles teñen todo trillado a todo momento, e entonces notaron que baixaban moito antes de haber tanta restricción, e entonces fixeron un planteamento de se houbera fugas na tal. Entón, os primeiros cortes que se fixeron de noite foi para eso, para saber se tal. E depois, os poucos que apareceron reparáronos, pero o tempo como iba, pois, hubo que ir aos cortes. E desde aí, pois nada, agora aumentar moito, como lle dixen, os niveles nos depósitos, dependendo como vai indo o tempo, pois, habrá que facer o que haxa que facer. Pediría desculpas aos veciños e a miña enhoraboa, pois, a concesionaria desde os recursos humanos desde o máis baixo ao máis alto, porque foi un trato xa pouco co Concello. Sí. Con respecto a este tema, me gustaría aclarar a nivel constructivo. Eu creo que o depósito non resolve. Dice, é que, decía o alcalde, é que co todo que choveu no inverno, como non hai agua? A ver, os depósitos acumulan agua, pero non acumulan agua a longo plazo. Eso fai non en encoro, un embalse si genera agua para meses, pero un depósito non, genera agua para un día, para dous, ou como moito para tres. A ventaxa que vai a ter o novo depósito que lle deixamos diseñado é que vai a estar conectado directamente con Alvar e con sistema de bombeo vai a permitir encherse e vai o feito de que este conectado con Alvar implica que este conectado co Lérez, o que vai a permitir é que en situacións
donde hai dificultades de abastecemento de agua en zonas, pois se permita con este depósito chegar máis alá e se permita chegar con agua do Lérez. Bueno, eso creo que é importante decir. Logo, a miña pregunta que quero facer é con respecto ao tema de Anafans. Se nos anunciou e leva todo o verán pechado polas tardes e se nos comunicou tamén que pechaba o sábado me da igual que responda, a concelleira ou alcalde, me da igual, que quedaba pechado os sábados. Por lo tanto, no verán se pechou polas tardes e a partir de agora, sine die, vai estar pechado tamén os sábados. E queríamos saber, co perxuicio, porque teño oportunidade de falar con bastantes veciños que están preocupados por esta situación, enfadados, cal é a medida que adoptou o goberno municipal para exixir a Xunta e aos Sergas que repoñan pois estos horarios que se suspenderon. Simplemente eso. De pollo na medida do posible exixindo a xerencia dos Sergas pois que se cubra todo do que se carece. Sabemos que hai moitas carencias, que hai moitas cousas que mellorar e agora mesmo en Pollo están cubertas todas as prazas. Hai unha doutora en Anafans de baixa que está cuberta a praza. Conseguimos que no Bran en Raxó se cubrira ese mes de vacacións da doutora e o resto dos centros de saúde e tal. Durante esta época estival foronse cubrindo uns médicos con outros. Respecto ao dos sábados, se reforzou en A Parda o servicio de urxencias e todos os veciños de Pollo son atendidos ali. Na Parda están bastante saturados, de feito, houve queixas públicas con respecto á carga de traballo que aumentou no PAC do punto de atención continuada, porque precisamente gran parte dos consultorios periféricos da contorna remataron, ao final acaban aí, non? Entón, iso é un problema porque a Parda, ademais, genera unha maior carga de traballo sin que dotaran, que é o que dicen os traballadores, de maior persoal. Hubo zonas, hubo momentos en Raxó, pois que non se cubreu a falta de médico por vacacións, pero sí, se cubreu a posteriori, sí. Quero decir que sí, que sí, bueno, pero quero decir que eso non, sí. O que queremos decir que na práctica non implicou que non se reducira o horario de atención, que, bueno, é un consultorio máis pequeno, pero é importante que se manteña. No caso de Anafans, o problema é que é un consultorio que está saturado e reducir, xa non é tanto que non haya o personal mínimo que está establecido, sino o feito de reducir quendas dificulta moito o funcionamento e dificulta ademais a propia xestión para os veciños. Simplemente manifestar a preocupación dos veciños. Creo que é importante que dentro do goberno municipal se presione, porque me consta que hai outros concellos que conseguiron que se duplicara a atención e creo que, bueno, Pollo ten un problema, os ratios de Pollo son maiores que a media, pero moi por riba, e hai un problema real. E logo tamén instar a que se impulse dunha vez por todas o tema do centro de saúde. Nada máis. Gracias. Nada, pola parte do Concello seguiremos en contacto coa coordinadora daqui de Pollo facendo chegar todo o que nos digan a xerencia dos Sergas. Moi ben. E en plan totalmente constructivo, é dicir, a mí hai un tema que bastante me preocupa tamén, porque hai moitos veciños que moitos tiñan operacións programadas, moitos incluso no propio xa en quirófano para operar, é dicir, e isto o digo, é dicir, sin ningún tipo de que non, é dicir, hai un problema grave que isto ven arrastrado coa folga que hubo de médicos contra a ministra. E o problema que existe que sí, é así, é dicir, que hai que, é dicir, non é contra a Xunta, é dicir, hai que telo claro, é dicir, hai vale, pois hai unha folga, bueno, é dicir, pero é así. Vale, a folga foi contra a ministra e todas as operacións
A ver, de sanidade. podo falar? Sergas. Podo falar? Sergas. A ver, eu escoitei aquí, se aceptaron cousas, se recolleron, vale. Eu o que digo é que nas últimas consultas, porque estamos en este tema a concelleira de Sanidade diariamente coa coordinación e demais, eu co conselleiro e co propio xerente, e un das grandes problemáticas que nos transmiten, sobre todo máis pensado nas operacións, foi que moita xente quedou sin citas e demais. Como consecuencia, todo eso está sufrindo moitísimos retrasos coa folga que hubo contra a ministra. É dicir, e se fora contra a consellería, diría contra a folga que hubo contra a consellería, pero neste caso foi contra a ministra, e todo ese mes de folga que existiron dos médicos está sufrindo un retraso importantísimo en moitas operacións. Leva habendo folgas repetitivas contra a Xunta sistemáticamente, que é o que ten a responsabilidade de xestionar a sanidade, por desgraza, pero vostede, bueno, sempre intenta poñer o dedo no ollo de Pedro Sánchez, que o gran malvado. Cando son contra a Xunta, aceptamos que son contra a Xunta, e cando son contra a ministra, son contra a ministra. Neste caso, atención primaria. Neste caso é a ministra que non é de Pedro Sánchez. No, de Podemos ou das Mareas, non sei. Vamos cambiando. Perfecto. Moi ben. Nada, boas noites a todos, a corporación e os veciños e veciñas, e rematou o pleno. Querías que te cantáramos cumpleaños?